O Concello de Lousame acometerá 5 proxectos de mellora de servizos, rehabilitación e eficiencia enerxética con cargo ao Fondo de Cooperación para municipios de menos de 50.000 habitantes da Xunta. Esta mañá a alcaldesa Teresa Villaverde asinaba xunto coa conselleira de Medio Ambiente e Territorio, Ángeles Vázquez, un convenio por valor de 237.000 euros para financiar estas obras. Un convenio dentro do que son os fondos de cooperación que destina a Xunta de Galicia para concellos de menos de 50.000 habitantes. A pretensión é colaborar cos concellos e que os concellos dispoñan de liquidez para que non teñan que agardar durante tempo a cometer unha serie de obras que sempre teñen que ser de rehabilitación, obras de humanización, obras para mellorar os servicios, porque se consideran que é preciso acometelos nun momento determinado pola demanda dos veciños. Entre os proxectos propostos por Lousame destaca a mellora da contorna da igrexa de San Xoán, a rehabilitación dos lavadoiros de Lesende e Meixón Frío ou o pavimentado interior de algúns núcleos de poboación. Esta vez vai a ser Camboño, Seoane, o entorno de Seoane hai unha igrexa e un espazo con unha fonte que hai ali e vivendas tradicionais e que merece non ter asfalto, sino ter outro tipo de pavimento que sea axeitado ao que o rodea. Patrimonio etnográfico hai moito, hai que facer actuación sempre nos concellos pequenos, non solamente ter servizos, sino que hai que mantelos. Trátase dun préstamo sen xuros que o Concello poderá devolver nun prazo de 8 anos. Co de Lousame xa son 24 os convenios asinados ao longo deste ano, por un importe próximo aos 5,5 millóns de euros.